Se a vida fose un libro, Xoana, a sombra, levaba 7 anos e medio lendo a mesma páxina da cor do aburrimento. Xoana e a súa nena eran inseparables, igual que dúas páxinas dun libro ou dúas ondas nun estanque. Día tras día, cepillaban os mesmos dentes, engurraban o mesmo cello e debuxaban as mesmas cousas. Sempre sen saírse dos marxes. Pintaban os mesmos debuxos. Sempre sen saírse das liñas. Farta! Pero as sombras poden soñar, e cando soñan, os seus soños están cheos de cor. Xoana soñaba con cantar cancións en verde esperanza e con bailar unha danza en azul ceo. Un día, mentres soñaba coa liberdade cor azul ceo, Xoana oiu un chasquido. Despegárase da nena. Esta é a miña! Pensou Xoana. Levou unhas cantas cousas. Un pouco de sombra. Un pouco de luar. Unha muda de roupa interior e botou a andar. E a miña sombra? Vistes a miña sombra? Xoana estaba nun mundo descoñecido, un mundo no que non había preocupacións, un mundo no que os nenos xogan, rin, cantan, bailan e saltan a corda. Quen quere entrar comigo no baile? Quen quere entrar comigo a bailar? Eu quero entrar contigo no baile. Eu quero entrar contigo a bailar. Un mundo marabilloso no que non hai lugar para o aburrimento e a tristeza, senón para un gran carrusel de emocións. Xoana facía cousas inimaxinables cando estaba atada ao seu corpo, como subirse a unha enorme árbore. E saltaba, e corría, e bailaba e ría, e sentira unha emoción que nunca antes sentira. A felicidade! Outras sombras fixáronse nela. O que viron deulles valor. Se ela pode persiguir o seu soño, nós tamén. Primeiro, unha sombra de dente de león, cansada de estar sempre no mesmo sitio, afastouse voando. A flor, arrepiada, quedou no chan mirando como a súa sombra marchaba. Un peixe formara unha banda de música, pero tiña medo a tocar en público. Con todo, a súa sombra non tiña medo. A música que tocaba soaba a sombra fresca nunha tarde de verán. Unha ra que lía demasiados contos de fadas viu que a súa sombra adoptaba a forma dun príncipe coa súa capa e súa coroa. Todo era moi divertido, pero Xoana empezou a temer que as cousas se descontrolaran. Imaxinouse as sombras dos animais do zoo en liberdade e ruxindo pola cidade. Ou a sombra dunha balea azul no ceo, eclipsando o sol. Entón tivo unha idea. Xoana cantou co peixe para que non lle dese tanta vergoña. Cantou cancións en azul ceo e verde esperanza. Atopou a flor de dente de león e soprou para que as súas sementes saísen polo aire. Estou a voar, cantou a flor. Así aos poucos todas as sombras decidiron volver aos seus corpos. Os seus desexos fixéranse realidade. Só quedaba unha persoa que necesitaba a axuda de Xoana para recuperar a súa sombra. Por sorte, non foi difícil. Xoana vírao todo, estaba entusiasmada. Quería parecerse máis á súa sombra. Choco, chocolala, choco, chocotete, chocola, chocote, chocolate. Tía leva, tía leva, tía leva, tía leva, tía leva. Se a vida fose un libro, agora, na páxina de Xoana, estaría chea de cores que cantan, soan, vibran, voan e bailan.